Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Como sempre, analizaremos hoxe en tertulia a actualidade da xornada. Será na segunda parte do programa. Antes, recibimos o alcalde de Santiago, Ángel Currás. Alcalde, benvido de novo. Moitas grazas por acompañarnos. Grazas, Susana. Alcalde, finalmente, os 7 concelleiros do seu goberno acusados de prevaricación sentarán na bancada dos acusados o día 19. Haberá xuizo. A Audiencia Provincial desestima o recurso que presentaron. A peor noticia para vostedes. Sí, a verdade é que non é unha noticia agradable e que eu nunca desexaría recibir, non? Sorprendeu, en todo caso, porque onte mesmo dicía vostede que confiaba en que a Audiencia estimara o recurso. Onte mesmo. Eu tiña confianza, mantiña confianza en que a Audiencia, bueno, pois, aceptase ese recurso, en calquer caso, ese auto, pois temos que respetalo, como eu sempre manteño, respetar as decisións xudiciais e tamén confiar, unha vez máis, na presunción, na inocencia destos concelleiros. E eu estou seguro de que se o xulgado ten o mesmo convencemento que teño eu da inocencia dos 7 concelleiros, saldrán absoltos, sin duda alguna, non me cabe a menor dúbida. Di que respeta a actuación da xustiza, pero cree que é xusto que estes concelleiros sexan xulgados? Dixe moitas veces que eu estou convencido de que eses concelleiros non adoptaron unha decisión a sabiendas de que era unha decisión irregular. E eu sigo mantendo. É dicir, 7 concelleiros nunha xunta de goberno asesorados por un secretario e por un interventor non adoptan unha decisión destas características pensando que pode ser delictiva. E por iso eu teño confianza, a tiven sempre, a sigo tendo, en que esa inocencia se vai a demostrar, e eu espero que sexa xa en primeira instancia, non? Pero, dito isto, tamén eu debo decir, e eu manteño tamén sempre o meu respeto e, desde logo, a necesidade que temos de acatar sempre as sentencias, non? E os autos dos xulgados. A Audiencia Provincial di que o informe xurídico que se pediu antes de que a Xunta de Goberno adoptara esa decisión de aprobar pagarlle a defensa ao edil Adrián Varela, un dos imputados na Pokémon, di que ese informe establece que non se daban as circunstancias para poder tomar esa decisión. O que hai neste caso é, entón, unha interpretación diferente dese informe. Quizáis ese informe puido ser máis claro. Había ambigüidade que dara lugar a esta situación? Bueno, a veces os informes non son tan claros, convén moitas veces ver os matices e analizalos, non? Bueno, creo que neste caso se tomou unha decisión sin entrar posiblemente no fondo das cuestións do informe, pero en calquer caso creo que en ningún momento se acordou pagar ningunha cantidade, posto que senón tería que facer o interventor do Concello un informe correspondente en relación con ese acordo, e por outra parte non se pagou absolutamente nada ao abogado de Adrián Varela. Por iso eu confío en que é unha decisión que non tuvo incidencia ningunha, nin iba a ter nas arcas municipais en tanto non salira absolto o señor Adrián Varela, e por iso, repito, a inocencia destes concelleiros eu creo que se demostrará e se demostrará pronto. Hoxe a tenente alcalde do seu goberno, Reyes Leis, puña o foco na persoa que presentou a denuncia que deu lugar a esta imputación. De verdade, iso é importante? Porque se presenta unha denuncia, pero logo se admite. Non sei exactamente o que comentou respecto en Reyes Leis, pero, bueno, en calquer caso, a veces convén investigar todo, non? Cree que neste caso convén investigar? Bueno, pois eu son partidario, efectivamente, de investigar todo, sin duda alguna, pero, dito isto, volvo a manifestar, desde logo, o meu absoluto respeto polo auto xudicial e, por suposto, por calquer sentencia xudicial.
non vai haber dimisións, non? Entendo. Vais esperar a que se unha sentenza. Creo que a posición do partido foi clara desde o primeiro momento, se está seguindo escrupulosamente os estatutos do Partido Popular. Por tanto, cando se produce a transformación dunha imputación se inicia o xuicio oral, o expediente informativo se converte en expediente disciplinario e cando haxa unha sentenza, pois é cando se tomará a decisión. Pero eu confío, desde logo, desexo que eses concelleiros continúen traballando porque tamén nos necesitamos no Concello. E Feijóo, o presidente da Xunta, o presidente do PPDG, está na mesma liña que vostede. Bueno, digo, porque vostede falou con el, non contou o que comentaron, porque é unha conversa privada, pero entendo que está na mesma liña, non, neste asunto. Creo que se manifestou o presidente Feijóo esta mañá e, por tanto, vai na mesma liña. Estamos aplicando escrupulosamente os estatutos do partido. E supoño que os outros partidos tamén terán esta mesma consideración en relación cos imputados, porque senón xa me dirá o PSOE por que mantén imputados. En Lugo, en Ourense, en Santiago de Compostela, creo que os estatutos dos partidos contemplan posiblemente o mismo que o Partido Popular. Bueno, mismo non, alcalde. Vamos a ver, a oposición pide dimisións, pero é que se esta situación se producira estando gobernando PSOE e BNG, pois probablemente se terían producido medidas, no sentido de que o Código Ético do PSDG di que se hai medidas cautelares ou se abre xuizo oral, esas persoas teñen que deixar o partido, e os nacionalistas demostraron que sempre que houbo imputados houbo dimisións. O sea, é dicir, é coherente que eles pidan dimisións, non? Neste caso. O Partido Popular, cando houbo medidas cautelares, automáticamente dimitiron. Hai casos recentes. Nese caso sí. Hai casos recentes no Concello de Santiago. Por tanto, se aplicaron tamén os estatutos. No Partido Socialista, bueno, pois hai casos de imputados neste momento. Imputados, non sei exactamente se con medidas cautelares ou non, pero desde logo, pois se é un código ético tamén deben de aplicalo, non? En calquer caso, creo que a oposición evidentemente está facendo un xogo que é o xogo que a eles lles interesa, non? É o xogo de trasladar a imaxe da algarada, a imaxe xudicial do Partido Popular. E como non teñen proxecto de cidade para Compostela, lles importa moi pouco que hoxe en Xunta de Goberno o Partido Popular, a Xunta de Goberno do Concello de Santiago, aprobase investimentos na cidade por preto de 2 millóns de euros, e que na próxima Xunta de Goberno se vaya a aprobar tamén investimentos na cidade por 2 millóns de euros, e así sucesivamente. O lles importa moi pouco que aquí estuvera o primeiro ministro xaponés o pasado domingo e que trasladase unha imaxe da cidade a todo o mundo, non? Eso lles importa moi pouco. Eles o que queren é fomentar precisamente, como esta mañá pudemos ter ocasión tamén de ver, pois o enfrontamento é unha imaxe negativa da cidade que desde logo non é a que todos os días co noso traballo estamos dando. Co noso traballo, co noso esforzo, por suposto que a nos obriga, pero desde logo entregándonos a resolver os problemas desta cidade, por certo, problemas que les deixaron e todavía algún se verá próximamente, non me extrañaría nada. En relación con este asunto aínda deste xuizo do día 19, puido vostede falar con algún ou con algúns destes concelleiros que se sentarán na bancada dos acusados? Como se encontrou? Sí, lóxicamente falei con todos eles, falei no día de ayer e falei no día de hoxe, non? Bueno, non é unha situación agradable, pero eu creo que precisamente hai que levantar a cabeza e andar ca cabeza ben alta, porque aquí non estamos falando nin de corrupción, nin cousa similar, non? É unha decisión que se tomou de acordo con os informes e no convencemento de que era unha decisión correcta e, por tanto, hai que comparecer o día 19 con ánimo, con esperanza e co convencemento de que todo isto se vai a clarexar. E, desde logo, eu estarei ali con eles. É o que ia preguntar, vostede os vai acompañar, entendo, ese día, non? Estarei o día 19, a non ser que haxa un problema que mo impida, pero, desde logo, estarei ali porque creo que é o momento de estar ao seu carón e, desde logo, convencelos tamén de que poden ir ca cabeza moi alta. É unha imaxe, en todo caso, que vai ver toda a veciñanza de Compostela, que tamén se vai ver en toda España. É unha imaxe que non é boa para a cidade, eso estamos de acordo, non? Evidentemente non é unha imaxe boa para a cidade, pero mire, que faga un análisis
a oposición do que está ocurrindo tamén noutros sitios, noutras cidades e, por suposto, noutras comunidades. E que faga historia do que se viu en dirixentes socialistas e que se sigue vendo tamén todos os días. Bueno, imos falar de outra cuestión, aínda no ámbito xudicial, porque o tempo avanza e témolo poucas veces aquí, non? Para que nos gustaría telo. A reforma xudicial do ministro Gallardón, que planea a supresión dos partidos xudiciais, entre eles o de Compostela, aí, por fin, despois de moito tempo, sí que houbo acordo das tres forzas municipais. Eu entendo que estará vostede satisfeito, non? De ter concitado ese consenso necesario nun tema tan importante. Bueno, era obligado ese consenso, ese apoio. Desde o primeiro momento intentei que as tres forzas políticas consensuásemos un documento de apoio ao Tribunal de Instancia para Santiago de Compostela e así foi fácil chegar ao acordo ou houbo discusión polos matices? Pois sí, houbo discusión polos matices, sempre, non? Incluso minutos antes, pero en calquer caso eu quero deixalo na anécdota e o importante dese acordo é que hai un consenso e desde logo unha decisión unánime da Corporación de Santiago de defender o Tribunal de Instancia para Compostela. No día de ayer eu tiña ocasión de reunirme co Foro Cívico da cidade na Cámara de Comercio e expoñerlles, bueno, pois o noso punto de vista e desde logo a necesidade de afrontar a defensa de Compostela neste aspecto. Eu debo decir que poucas capitales de comunidades autónomas están na situación na que está Santiago. Nosotros non temos o Tribunal de Xusticia de Galicia que teñen as demais comunidades, salvo no caso de Extremadura, e me parece que no caso de Andalucía, que ten dúas sedes, Sevilla e Málaga. Pero Santiago, por xenerosidade, renunciou a ese Tribunal de Xusticia de Galicia e pola existencia da audiencia na Coruña, pois continúa na cidade da Coruña, non? Pero, por tanto, non podemos renunciar agora aos xuzgados que temos en Santiago, 14 xuzgados, e a esa sede da audiencia, aínda que é certo que as audiencias desaparecen e, por tanto, se verá afectada probablemente esa delegación de audiencia que temos aquí. Pero esa posición é unánime, creo que tamén a do Foro Cívico, como puiden comprobar no día de ayer, unánime, e o que temos que facer? Eu confío, despois das manifestacións feitas polo ministro de Xusticia e do apoio claro e contundente da Xunta de Galicia, de que Santiago non perderá, desde logo, ese Tribunal de Instancia. O que pasa é que as manifestacións do ministro que facía no Senado resultan un pouco contradictorias, non saben moi ben como entendelas, non se pechará ningún xulgado. Isto vostede como interpreta? Bueno, eu interpreto no aspecto positivo. Que recúa, que entendemos mal o que se formulaba. É unha lei que ten un recorrido moi longo. Estamos falando de unha lei que todavía ten que ser aprobada en Consello de Ministros, que ten que ser debatida nas Cortes e que logo está a Lei de Demarcación e Planta Xudicial, que pode incluso demorarse 2 anos. Por tanto, nesos trámites, nos trámites de consulta que se están levando a cabo agora co Consello Xeral do Poder Xudicial, co Consello Fiscal ou co Consello de Estado, eu creo que se pode mellorar. E eu decía, a pasada semana, na Federación Española de Municipios e Provincias, no Consello Territorial en Madrid, que a Federación Española de Municipios e Provincias tamén se ten que pronunciar. É dicir, que os concellos de España, igual que tuveron un papel decisivo na formulación final da Lei de Racionalización e Sostenibilidade das Administracións Locales, que tamén teñen que ter un papel decisivo no desenvolvemento desta lei. Así o pedín e eu creo que se vai a levar a cabo tamén un dictamen da Federación Española. Eu teño confianza e espero, desde logo, que en Santiago non perdamos os servicios xudiciais que temos neste momento. Confía, en todo caso, firmemente no apoio da Xunta, digo porque pasa moitas veces cos gobernos amigos que ao final acaban por someterse aos intereses, por exemplo, neste caso do goberno central. Non creo que neste caso pode acabar pasando mesmo, non ten ese temor? Creo que a posición do presidente da Xunta e do conselleiro de Presidencia e Administracións Públicas foi contundente e clara. Que as tres cidades, Ferrol, Compostela e Vigo, sigan tendo ese Tribunal de Instancia. Digamos que é o novo modelo que plantexa a lei, non partido xudicial, sino un Tribunal de Instancia, e sei que, desde logo, van a dar todo para conseguir que así sexa, non? Pero, repito, o camiño é longo, todavía hai un debate parlamentario, que hai enmendas que se poderán presentar, e estou convencido de que todos os dictames que se están aportando neste momento permitan, desde logo, que cidades como Santiago manteñan as súas sedes xudiciais. En todo caso, que valor real ten ese consenso das forzas municipais? É só un xesto de cara á galería e lle gustaría que noutras cuestións
Se é así, en que cuestións se deran tamén eses consensos? A mí me gustaría que houbera consenso en todos aqueles aspectos que afectan de forma importante á cidade. Tema aeroportos, por poñer un exemplo, sempre se desmarcan en relación con isto. Creo que hai que apostar polo aeroporto de Santiago como aeroporto de referencia, pero cando xurde un problema co aeroporto de Santiago, pois especialmente o PSOE lle interesa sacar rédito político tamén dese asunto, non? Cando os demais seguimos apostando por potenciar este aeroporto. E pasa no mismo con outras infraestructuras da cidade, con outros equipamentos e con outras decisións que eu creo que fan cidade. Posiblemente noutros momentos houbo lugar para máis consenso, pero é difícil neste momento. É unha cuestión de feeling, de falta de feeling neste caso? Bueno, creo que non é cuestión de feeling, é cuestión de que un partido político aposte ou non por Santiago de Compostela. É dicir, cando un está na oposición, ten que facer oposición, pero cando se trata de acordos que afectan a unha cidade e acordos importantes, ten que ofrecerse desde o primeiro minuto a sumar co alcalde e a sumar co grupo de goberno. Así o fixemos nosotros, que a Facultade de Medicina, que a Universidade de Santiago, co aeroporto de Santiago. Eu non encontro eso, é dicir, cada vez que hai un aspecto de si baixa a ocupación en Santiago, de si resulta que o aeroporto de Santiago caeu no mes pasado, pois tanto, o único que sale inmediatamente son os portavoces, especialmente neste sentido. Eu creo que hai responsabilidade do portavoz do PSOE, señor Reyes, sempre sale a criticar e sempre sale a enmendar o traballo que se está facendo. Así é moi difícil. Eu ofrezco consenso todos os días, pero desde logo é moi complicado chegar a acordos desta maneira. Bueno, outro asunto que deu lugar a interpretacións moi distintas, esa sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que anula a creación de 3 prazas, secretario, interventor e tesoureiro de apoio. En todo caso, é un revés judicial máis pro seu goberno, non, alcalde? Mire, esta mañá eu daba en conta na Xunta de Goberno de sentencias judiciais contrarias ao Concello da época socialista e nacionalista. Estivo facendo hemeroteca, non? É moi curioso. Nos olvidamos xa da sentencia contraria de Peleteiro. Por poñer un exemplo, anulou totalmente a ordenación e mire vostede a situación que temos agora na manzana de Peleteiro. Xa é unha decisión deles. Como habría que ver a sentencia do parking da praza de Vigo, en fin, perdón, da Praza Roxa. Como habría que ver outras sentencias en relación con decisións do goberno bipartito, e son moitas, e lle están costando neste momento ao Concello de Santiago, indudablemente, indemnizacións considerables. E pode haber moitas máis, porque todavía está pendente por resolverse o tema do parking de Juan Carlos I. Todavía está pendente deso, de unha decisión arbitraria tomada polo Grupo Socialista e Nacionalista. Por tanto, evidentemente, na xestión de un concello, na xestión de unha administración, hai sentencias positivas e hai sentencias desfavorables. Pero, mire, cando se critica a designación da interventora ou do secretario, posto que o tesoreiro non se cubriu a plaza, nos olvidamos que o señor Bugallo quitou a unha interventora e trouxo outra. Iso nos olvidamos totalmente. E que, además, houve unha sentencia que tampouco era favorable precisamente ao Concello de Santiago. Entón, eu creo que as sentencias hai que acollelas sempre con respeto, hai que aplicalas, pero non intentemos unha vez máis, porque senón vamos a ter que facer unha referencia a todas as sentencias negativas que nos chegan ao Concello de Santiago todas as semanas. E ao mellor o temos que facer. E veremos o custo que supón para o Concello de Santiago as decisións arbitrarias do equipo de goberno socialista e nacionalista. Bueno, di esa sentenza que non se justifica o interese público na creación desas prazas, e onte dicía aquí en Correo Televisión o voceiro do PSOE, Paco Reyes, e teño que falarlle del, porque para iso é o líder da oposición, que teñen vostedes que explicar que razón soubo para que se crearan esas prazas. É un asunto que xa ven de hai uns anos, é certo, pero xa que estamos falando del, alcalde, pros veciños que poidan ter dúbidas. Pois mire, se se cambiou un interventor, entendo que a mesma razón será a que fixo que o señor Bugallo cambiase a interventora, por poñer un exemplo. É dicir, o señor Bugallo fixo, e que pasa, que non era necesaria unha explicación?
E no caso noso, si é necesario, pois mire, eu considero que non, creo que está suficientemente documentado e xustificado. En calquer caso, esa sentencia ten un recurso que se vai a plantexar e eu espero que chegue a bo término, pero se non é así, pois eu respetarei e, lóxicamente, acatarei a sentenza. Non se vai a executar, en todo caso. Bueno, pedimos un informe aos servicios xurídicos en relación precisamente ca aplicación da sentencia 1, porque a sentencia non dice nada. Ao final, o único que falla parcialmente, non na súa totalidade, a un recurso que presentou o Partido Socialista, non? Pero non dice como hai que aplicar exactamente ese fallo. Bueno, pois estaremos pendentes dese asunto. Outra cuestión da semana, a liquidación dos orzamentos do ano pasado, deixa un remanente de remanente positivo de 4,6 millóns de euros que se poden destinar a investimentos. Supoño que, bueno, lle daría non unha aperta, pero a noraboa a concelleira Cecilia Sierra, non? Imagino. Por suposto que sí, porque se está facendo unha gran xestión económica. O que máis me sorprende é que tamén, e temos que volver a falar do señor Reyes, é que o señor Reyes non lle gusta que nosotros poñamos en orden as contas municipais. Non entende por que están contentos. Agora me explicará, agora lle direi eu por qué. Eu vou explicar para que o entenda claramente. Mire, chegamos ao Concello de Santiago e había unha débeda cos bancos de 70 millóns de euros. E había unha débeda cos proveedores que non cobraban. De a veces, débedas de facturas de anos. Pois había unha débeda con proveedores de máis de 25 millóns de euros. Puxemos en orden as contas. Fixemos que o remanente negativo que existía no Concello de Santiago se convertese en remanente positivo, en superávit. Temos neste momento solvencia, temos estabilidade orzamentaria e encima temos 4,5 millóns de euros de remanente de superávit para investir en obras na cidade. Isto é unha mala xestión? Isto é todo o contrario do que fixeron eles, que deixar o Concello de Santiago prácticamente en quebra técnica, deixar arruinado no sentido de que non nos podíamos endebedar, posto que non tiñamos capacidade, non podíamos pagar aos proveedores e tuvemos que ir a un crédito do Estado, da liña ICO, para que proveedores que levaban anos sin cobrar puideran cobrar as súas empresas, e temos as contas saneadas. Isto é unha mala xestión? Non, todo o contrario. Isto é unha xestión eficaz, é unha xestión eficiente e ese remanente se vai aplicar en obras na cidade. Lles bota en cara ao voceiro socialista que ese remanente se produce porque vostedes non xestionan e que só investiron 5 millóns de 25 millóns que podían investir. Mire, eso non é certo. Eso non é certo. A grado de execución do orzamento de 2013 é do 79%. Igual que o grado de execución no capítulo de ingresos. No capítulo de gastos, 79, prácticamente igual no de ingresos. Bueno, pois creo que se está xestionando. Pero eu sei que lles doe moito que haya un acta de arqueo no Concello de Santiago que dicen que o día que entra o Partido Popular a gobernar o Concello de Santiago, por certo, un acta de arqueo firmado pola súa interventora, pola interventora do Concello naquel momento, dice que había unha débeda de 70 millóns de euros. Eso é real. A débeda que temos neste momento no Concello de Santiago con entidades financieras en torno a 50 millóns de euros. É dicir, en 2 anos baixamos 20 millóns de euros. E seguimos investindo. E seguimos mantendo os servicios públicos ca mesma calidade. E seguimos encargándonos dos comedores escolares dos nenos de Santiago. E seguimos facendo obras nos parques. E facendo que os parques da cidade, como o da Plaza de Galicia, o da Plaza de Vigo, ou de San Roque, estén cheos de nenos e de familias que van a disfrutar ali. E arranxamos a Rúa de San Pedro. E temos a finca do Espiño a punto de rematarse. E a Rúa de San Pedro vaise peatonalizar, como piden moita xente que está asinando nesa campaña de recolle de asinaturas a favor desa iniciativa? A min pareceme moi ben. Desde logo, desde o primeiro momento, dixen que era unha rúa que se debía de peatonalizar, pero tamén hai que ter en conta os residentes na Rúa de San Pedro. E creo que, a mí me parece moi ben que unha persoa que resida en General Pardiñas ou en Pontepedriña, pois diga, pois debera peatonalizarse a Rúa de San Pedro, e os que viven ali que, e os comercios que hai ali que. Se nosotros tuviéramos unha alternativa de unha rúa paralela, ven hacia baixo, pero hacia baixo temos o Parque de Belvís, ou van hacia arriba, pero a rúa temos, para a parte de arriba temos Bonavale, temos a Rúa do Medio, que son rúas moi estreitas, pois probablemente sería moito máis fácil, pero neste momento eu creo que hai que reflexionar e cando haxa un acordo, desde logo, leválo a cabo.
Vamos a ter obras na zona de Almáciga, en numerosas rúas que están próximas a San Pedro, por tanto temos que ser moi prudentes a hora de tomar unha decisión desas características. O certo é que a rúa quedou moito mellor e que se vai a abrir próximamente xunto con esa plaza a de 9 de marzo que está ao pé de Bonaval. Pero é prácticamente imposible peatonalizala, non? Polo que di vostede. Non digo que sexa imposible peatonalizala, digo que é complicado peatonalizala, pero esa rúa indudablemente debería ter un carácter peatonal, peonil, especificamente ademais porque é a entrada do Camiño de Santiago na cidade. Eso o conseguimos ampliando as beirarrúas, reducindo a calzada dos vehículos. Vamos a impedir que vehículos pesados pasen pola rúa, é un primeiro paso. Si despois conseguimos que se poida peatonalizar, eu encantado. Desde o primeiro momento o dixen, pero comprendo as dificultades que ten San Pedro. Non se vai facer en todo caso sen saber que opinan os veciños, e tampouco sabemos que opinan exactamente, non? Sabemos desta campaña, pero pode haber opinións en ambos os dous sentidos. Opinións contrarias. Indudablemente hai unha asociación partidaria da peatonalización, hai outra asociación de veciños que non é partidaria, por tanto hai que facer unha reflexión pausada e desde logo chegar a acordos tamén neste sentido. Eu non quixera que tamén se concentrase todo o tráfico a partir dese momento por San Roque arriba, non? É certo que levamos varios meses e que está funcionando ben a mobilidade na zona, pero hai que ter en conta que necesitamos un estudio de mobilidade integral da cidade que o que temos nin vale nin se aplicou, ademais, no seu momento. Sí, esas cousas que non se entenden, non? Facer estudos que logo non quedan nun caixón, non? Como en moitos temas, vamos. E arreglos de plazas que logo se gardan tamén porque son inviables. Bueno, falaba vostede dos parques, dos novos parques. Entendo que para vir a Correo Televisión pasou vostede pola Praza de Galicia, non? Entendo que a vez que pasa por ali e ve moitos nenos, pois nada, sorrí, non? Digo, despois das críticas que tivo esa iniciativa, porque foi moi cuestionada. Acabo de pasar por ali e non había nenos porque os nenos todavía estaban salindo dos colexios a esa hora, pero estaba chea de xente. Estaba chea de xente, además, disfrutando dos bancos. Estou seguro que esa xente non se estaba contaminando con aire viciado da Plaza de Galicia. A Plaza de Galicia ten un aire estupendo, xa quixera ter a cidade de Madrid o ambiente atmosférico que ten a Plaza de Galicia. Estaban disfrutando da Plaza de Galicia, o cual me satisface moito. Bueno, temos que despedir ao alcalde, pero pidolle unha valoración moi breve dun dato tamén desta semana, datos do paro do mes de abril. Compostela remata ese mes, abril, con 1000 parados menos que hai un ano. Home, non é para botar foguetes, pero é un bo dato. Pois, eu creo que a conclusión é fácil. A media interanual de Galicia, de abril de 2012, de abril de 2013 a abril de 2014, foi do 7%. A media do Estado foi do 6%, en reducción do paro. Bueno, pois en Santiago foi do 10,5%. Por tanto, é un dato moi favorable. Temos 1030 desempregados menos, e é certo que eu quero ser tamén moi prudente, porque todavía seguimos tendo 7000 e pico desempregados na cidade, pero desde logo invita ao optimismo. Nos próximos meses, que xa son meses de verán, eu creo que ese desemprego se vai a vir reducindo progresivamente, como xa está ocurrindo desde o mes de novembro. É un dato esperanzador. Desde logo Santiago, que é unha cidade de servicios, se reduciu especialmente no ámbito de servicios, pero tamén na construción. E nos próximos meses veremos moitos xaponeses aquí na cidade, digo, logo da visita do primeiro ministro nipón de hai uns días. Pois confío que sí, ademais esta semana... Interesannos moito a cidade, digo, ese tipo de... ese perfil de turista, non? É un turismo de un poder adquisitivo moi alto. Os hoteles de 4 e 5 estrellas tuveron unha ocupación en Semana Santa superior ao 80%, e gran parte dese turismo é turismo de Corea e de Xapón. Creo que nos interesa muchísimo, e desde logo a estancia que van a realizar hasta o día 13 aquí unha delegación de Japón, encabezada polo alcalde de Tanabe, co cual estamos hermanados, e con responsables políticos da prefectura de Wakayama, vai a permitir acordos non solamente culturales, sino tamén económicos, e eu creo que vai a favorecer indudablemente a Compostela. Alcalde, esta noite empeza a campaña electoral de cara ás europeas. Está vostede pendente do que están a dicir os candidatos? Sigue eses comicios? Sí, por suposto que sí. Eu creo que, aínda que nos queda a veces moi lonxe Europa,
Creo que gran parte das políticas, especialmente moitas políticas que afectan a Galicia e a Compostela, por exemplo, o Camiño de Santiago, sin ir máis lonxe, pois se deciden e se resolven na Unión Europea. Lonxe de nosotros, pero desde logo son as eleccións fundamentais. A política do Partido Popular Europeo creo que deu grandes frutos. Desde logo non queremos unha política como a que seguiu nos últimos anos en España, que é a política que levou o desemprego que ahora estamos nosotros arreglando. Alcalde, pois deixámolo, que non temos máis tempo das eleccións europeas, imos falarnos tamén na tertulia, tamén da situación, por suposto, en Santiago. Moitísimas grazas por acompañarnos. Moitas gracias, Susana. Ata a próxima. Facemos pausa, despedimos o alcalde de Compostela, incorporamos a nosa mesa os contertulios e empezamos xa a analizar a actualidade da xornada.